Comenzamos esta explicación, unha guía definitiva sobre conceptos e xestión ambiental. Para calquera estudiante universitario ou futuro profesional, sexa cal sexa a súa área, entender isto é literalmente vital. Por qué? Pois porque o mundo natural non é só algo que se estudia nas clases de biología, é a nosa base física, o espazo operativo esencial onde se vai desenvolver calquera futuro proxecto, empresa ou industria. Coñecer as regras deste contorno é o primeiro gran paso para lograr un éxito ejecutivo real e responsable. Imos a iso. Aquí temos a nosa folla de ruta para hoxe. Pasaremos pola base ecolóxica, os instrumentos de conservación, o famoso desafío climático, a xestión na práctica e, para rematar, o futuro sustentable. Arrincamos, polo tanto, co primeiro punto, a base ecolóxica, o noso espazo natural. O primeiro concepto estrutural que debemos manexar é o de bioma. Imaginemos o bioma como o noso macromercado, o gran contorno xeral onde imos operar. É unha comunidade biolóxica gigantesca, como pode ser o Cerrado ou a Mata Atlántica, que alberga unha cantidade incrible de formas de vida. Basicamente, é o lenzo en branco sobre o que imos traballar. Agora ben, é absolutamente crucial distinguir dous conceptos que se adoitan confundir bastante. Por unha banda, temos a biodiversidade. Podemos vela como os nosos activos físicos, a inmensa variedade de plantas, animais e microorganismos. Pola outra está o ecosistema. O ecosistema non é só unha lista de especies, é a interacción dinámica entre todos eses seres e o seu medio físico, como o solo ou o clima. É como se a biodiversidade fosen as pezas e o ecosistema fose a maquinaria funcionando en perfecto equilibrio. E falando do medio físico, chegamos á conca hidrográfica. Trátase da unidade territorial estándar para calquera planificación regional que se prece. Toda a auga da choiva que cae nesta área drena sempre cara a un punto común. Entender como funciona a conca é fundamental para gestionar calquer espazo. Ademais, é superimportante ter en conta os pequenos regatos intermitentes. Quizás só leven auga na época de choivas, pero críame, son imprescindibles para manter a estabilidade do terreo. Pasamos á segunda sección, instrumentos de conservación. Vexamos as nosas ferramentas legais. Aquí podemos diferenciar moi ben dúas ferramentas legais que calquera xestor debe ter no seu radar. Nun lado están as PP, as áreas de preservación permanente. Son franxas moi concretas e totalmente intocables, casi sempre arredor dos ríos, que serven para protexer a agua e evitar a erosión. No outro lado temos as UES, as unidades de conservación. Estas son moito máis grandes, son territorios enormes protegidas directamente polo goberno polas súas características naturais únicas. Isto ilustra a perfección o que é unha zona de amortecemento. Vemos que o núcleo central é a unidade de conservación, pero está rodeada por un anel protector. Esta zona externa ten unhas reglas moi específicas pensadas exclusivamente para minimizar os impactos humanos sobre a área protexida. É literalmente un escudo regulatorio. Imos coa terceira parte, o desafío climático, onde falaremos dos grandes riscos globais. Aquí existe unha relación de causa e efecto clarísima. O primeiro paso é o efecto invernadeiro. Originariamente é un proceso completamente natural e de feito necesario para que a Terra sexa habitable. O problema, o risco estructural, aparece cando este efecto se intensifica pola emisión excesiva de gases contaminantes. E isto lévano directamente ao segundo paso, o quecemento global, que non é outra cousa que o resultado observable de esa acumulación, un aumento da temperatura media do noso planeta. Para xestionar este enorme desafío a nivel corporativo, adoitamos usar dúas métricas clave. Nun lado está a nosa responsabilidade ambiental, a pegada de carbono. Basicamente é a conta de cantos gases xera un proxecto ou empresa. No lado contrario, atopamos a solución que nos ofrece o mercado, o crédito de carbono. Trátase dun certificado que se pode comprar e vender e que demostra que logramos evitar ou capturar unha tonelada de CO2 da atmósfera. E ver a economía e a ecoloxía falando por fin o mesmo idioma. Entramos na cuarta sección, xestón na práctica. Imos ver os pasos executivos. Vexamos como se construe un fluxo burocrático paso a paso, algo que calquera executivo necesita coñecer. Todo empeza co licenciamento ambiental, que é o noso filtro administrativo inicial. Cando hai grandes impactos, requírese un EIA, un estudio de impacto ambiental profundo e multidisciplinar, que logo se traduce nun RIMA, que é un informe un pouco máis accesible. Todo este proceso lévano ao paso definitivo, a mitigación. Ou seja, as accións concretas e reais deseñadas para atenuar calquera dano que o proxecto poida causar. Agora ben, cando un proxecto necesita usar agua, entra el xogo este documento, o outorgamento de dereito de uso de recursos hídricos. É unha autorización moi estricta. Lembrades os regatos intermitentes dos que falamos antes?
Pois aquí é onde esa avaliación tan precisa cobra unha importancia executiva brutal durante as épocas de seca. Así garantimos que a industria teña auga sen esgotar os recursos que necesitan os demais. Por suposto, no mundo real, as cousas ás veces saen mal. Cuando hai un historial de mala xestión, un accidente ou un dano ambiental, a organización acumula lo que chamamos un pasivo ambiental. E ollo con isto, porque é unha responsabilidade corporativa moi seria. Non é só un concepto abstracto en papel, é unha obriga legal e financeira de limpar e reparar os danos do pasado. E a gran pregunta, como se soluciona ese pasivo? Pois a través deste mecanismo executivo. Unha vez identificado o problema, deséñase un PRAD, un plan de recuperación de áreas degradadas. Este plan funciona como unha folla de ruta para aplicar técnicas ecolóxicas que devolverán a zona a un estado saudable e sustentable. Deste xeito, consíguese pechar esa perigosa fenda de responsabilidade legal. Chegamos por fin á última sección, o futuro sustentable, o noso obxectivo final. Conceptos como desenvolvemento sustentable e sustentabilidade non son só palabras bonitas para poñer nun informe, representan un equilibrio intelixente e moi delicado. Consiste en xerar valor económico hoxe, sí, pero mantendo a integridade do medio ambiente para que os nosos proxectos e a propia vida puedan seguir adiante mañá. En resumo, é a propia definición de eficiencia a longo plazo. Xa no terreo operativo, esta sustentabilidade tradúcese en accións moi claras. Implica facer a transición cara ás energías renovables, como a solar ou a eólica. Tamén significa aplicar unha gestión sustentable, extraendo recursos só ao ritmo que a natureza é capaz de repoñelos. Requerir unha xestión rigorosa dos residuos sólidos e se cara máis interesante, a logística inversa. Isto significa deseñar a cadena de suministración para que os materiais que xa non usamos volvan ao ciclo productivo, fechando o círculo de consumo de xeito responsable e tamén rendible. Para pechar esta explicación, deixemos unha reflexión no aire. Con todo o que vimos hoxe sobre biomas, normativas e pasivos, como van equilibrar as futuras decisións estratégicas o crecemento económico coa preservación do noso activo máis fundamental? Calquera que sexa o sector corporativo, a resposta a esta pregunta é o que definirá, sen ningunha dúbida, o éxito dos líderes do mañá. Ata a próxima.